Facemos estas concentracións ante a Xunta de Galiza para exixir protección para a clase traballadora galega, frear os abusos patronais e demandar outras políticas para unha saída xusta e galega da crise sanitaria. No que levamos de pandemia, o goberno de Feixóo foi sumando día tras día máis sectarismo nas súas actuacións e unha crecente xestión reaccionaria e dictatorial, sin someterse a ningún tipo de control institucional, mentre a clase traballadora e o povo galego imos a ruína. A única preocupación de Feixóo é facer electoralismo sen escrúpulos de ningún tipo e practicar unha fraudulenta imaxe reivindicativa ante Madrid cando renunciou a exercer de galego afondando nun modelo para Galiza baseado na dependencia e sumisión a Madrid. Chamamos a que non confinen os nosos dereitos, a que nos escoiten e reivindicamos políticas públicas que concentren todos os recursos existentes en favor da saúde da poboación e dos intereses das maiorías sociais. Unha política económica e industrial creadora de emprego digno e con salarios xustos, que potencie os nosos sectores agrario e pesqueiro, que defenda o noso tecido industrial e promova proxectos industriais que completen todas as fases productivas en Galiza, facendo así que todo o valor engadido quede aquí no noso país. Polo dereito a unha verdadeira transición enerxética, que para ser xusta só pode pasar porque os nosos recursos enerxéticos, os nosos recursos naturais, se poñan ao servizo dun desenvolvemento industrial que sexa sostíbel social, territorial e ambientalmente. Reforzar os servizos públicos, construindo un verdadeiro sistema público galego para atención e cuidado de todas as persoas, desterrando as privatizacións dos servizos públicos e dos servizos sociais. Hoxe reivindicamos políticas favorables ás maiorías sociais que nos permitan poder vivir e traballar dignamente na nosa terra, exercendo as capacidades e competencias que temos como povo galego e como nación para afrontar esta situación.